Moitos lugares defínense por unha ponte que salvou a distancia entre as dúas bandas dun río. Primeiro foi unha barca ou un vao, cuns pasais para pasar a pé, e despois veu a ponte. Por iso algunhas pontes se chaman Ponte da Barca ou Ponte do Vao, e preto delas hai un lugar que se chama a Barca ou o Vao. As pontes hoxe fanse de cemento armado ou de aceiro, pero en tempos foron de pedra, Ponte Pedra, Ponte Pedriña, ou de táboas, Ponte Taboada, Ponte dos Madeiros, ou con algunha estrutura metálica, Ponferrada. Cando unha enchente ou unha guerra destrúe unha ponte, case sempre queda unha lembranza. Pontevedra, Pontevella, a Ponte Nova. Outras veces é o río que lles dá nome. Ponteulla, Pontedeume, ou o lugar co que comunican. Ponte Caldelas é a que comunica Pazos con Caldelas. Outras veces é algún elemento da propia ponte, como a tal Ponte do Porco, que ten a entrada un porco de pedra, emblema heráldico dos Andrade, probables financiadores desa ponte.